E a terceira é unha historia histórica de cando na península o exército de Castela loitaba contra o exército de Portugal. E o rei de Portugal sabía que perdía, porque tiña peor exército. E o exército de Castela sabía que gañaba. E estaban en camiño para coller o último castelo que lle quedaba ao rei de Portugal. E o rei de Portugal mandou publicar un bando dicindo que aquela persona que fora capaz de avergoñar o exército castellano roubándolle o seu estandarte. Imaginádevos, todos os exércitos, védelo nas películas, iban diante deles a bandeira ou o estandarte. Se ti lle roubas, farlle unha ofensa moi grande. Había quen lle roubaba e despois subía a un monte e limpiaba o cu con ela. Entón xa eso era a vergonza máis grande para un país. Quen poida roubarlle o estandarte ao exército castellano, eu voulle dar, era nos tempos que ainda se daba en prenda á filla para casar. Ainda a filla non decidía con quen quería. Dixo o rei, doulle a miña filla para que se case con ela. E había un home feísimo, feísimo, que amaestrou un burro. E diredes vos, para que o amaestrou? Para que cando chegara diante do estandarte do exército castelán se axeonllara e deixara asombrados a todos os do exército. E así o fixo. Fixo un estandarte el de broma e ensinou ao burro a axeonllarse cando o vía. E saliron contra o exército castellano. Cando o viron, o exército castellano quedou parado, ainda que era un home só que viña de frente. Pero ali esperaron. O home chegou e o burro diante do estandarte, poma, axeonllouse. E o exército castellano quedaron parmados. Que o burro tan educado vense nos poñer de rodillas diante do noso estandarte. O momento que aproveitou o fulano, saltou por riba do burro, roubou o estandarte e marchou correndo. E os outros, claro, como a Pablo. E no momento que tardaron en reaccionar, el se lle colleu un treito de camiño de ventaxa. Chegou ao castelo do rei de Portugal, que o veu desde unha ventana e dixo, carallo, que tipo tan feo. E vou casar eu a este que a miña filla. Plom, pecharonlle as portas.